Imos ver como utilizar o servicio proxy para acceder de forma remota a contidos de grande interés científico. O portal de recursos electrónicos Rebusca reúne todas as coleccións suscritas e permite acceder ao texto completo dentro do dominio USC. Pero, que pasa cando estamos fora da rede da universidade? Aínda que existen varias modalidades de acceso remoto á colección electrónica, centrarémonos na opción de proxy autenticado, pola cobertura integral de servicios que ofrece. É unha opción de acceso remoto que a USC reserva para o profesorado e o persoal investigador e de servizos. O servizo proxy é un sistema informático que fai de intermediario entre a conexión de un cliente e un servidor de destino. Así, cando trates de consultar unha publicación que requira de subscripción, en vez de establecerse unha conexión directa entre o teu dispositivo informático e esa publicación, os datos enviaránse e recibiránse a través do proxy da universidade, permitíndoche acceder aos mesmos contidos que se estiveras no propio campus universitario. Para conectarse por medio dun proxy, abonda con configurar o navegador. É preciso ter en conta que esta configuración pode afectar a consulta de algúns recursos de Internet. Por iso, a nosa recomendación é utilizar un único navegador coa configuración proxy de forma preestablecida para as consultas bibliográficas, deixando outros navegadores sen restriccións para un uso máis xeral de Internet. No noso caso, imos facer a configuración proxy con Mozilla Firefox. No menú superior dereito, imos a Opcións e na sección Xeral escollemos Configuración de rede. Activamos a configuración manual do proxy, indicando o enderezo, o porto, identificándonos cos datos de usuario e contrasinal do noso correo institucional. Recorda facer un bo uso deste servizo, cuxa única finalidade é o acceso a contidos web relacionados coa actividade académica e investigadora. Agora que xa temos acceso remoto aos contidos electrónicos suministrados pola biblioteca, propoñémosche unha busca bibliográfica na base de datos Web of Science. Inicia a navegación no portal de recursos electrónicos da biblioteca e accede ás bases de datos. Realiza a busca incluindo as palabras clave que poñemos como exemplo. Intenta descargar o texto completo do artigo que indicamos. De agora en diante, esta configuración do navegador permitiráche acceder a calquera contido subscrito. Mediante unha busca noutra base de datos ou no buscador académico, podrás obter o texto completo do artigo que che interese. Lembra que podes contactar con nós cando teñas calquera dúbida.